Como ven sendo tradicional a imposición de medallas aos novos cofrades e lectura do pregón, este ano a cargo de Miguel de la Mata darán comezo á Semana Santa de Boiro. Retomamos unha costumbre que desde que somos cofradía vinimos implantando, que é la del pregón de Semana Santa, y traeremos como invitado al pregonero don Miguel de la Mata. Se celebrará a las 8:30 con una posterior cena de confraternidad de los cofrades. Ya el día 29, 30 y 31 empieza es el triduo a la Virgen de los Dolores, con el día grande, que es el viernes 31, que será la procesión de los Dolores al finalizar la misa. Entre as citas máis destacadas do programa figura a bendición de Ramos no Cruceiro de Bao o domingo 2 de abril, a procesión do Eceomo e a Soidade o Xoves Santo e a Paixón de Cristo e o Santo Enterro o Venres. A Vixilia Pascual do sábado e a Misa de Pascua o domingo de Resurrección pechan as celebracións litúrxicas. Así como vamos a vivir esa liturgia del Sábado Santo, la resurrección del Señor, para que también nosotros tengamos esa oportunidad al final de nuestra vida, que el Señor nos conceda esa gracia de resucitar y de llevarnos a su reino glorioso. O Concello agradeceu o importante labor realizado pola Hermandade Cristo da Misericordia para organizar un programa tan completo, con sorpresa incluída, nunha das semanas máis importantes para Boiro a nivel turístico. Este ano hai unha colaboración especial que eu non vou a desvelar, que desvelarán eles. Creo que é un acto moi bonito, e que vai a gustar moito no noso Concello, porque é algo que creo que non se fixo nunca unha colaboración así desa magnitude, e invitar a todos os boirenses que celebren a Semana Santa con nós en estes actos que digo que están preparados con tanto cariño, e, por suposto, invitar a toda a contorna a que pasen a Semana Santa tamén no noso Concello, porque sabemos que a Semana Santa, cando empezamos, despois das Navidades, é a seguinte data importante turísticamente e comercialmente no noso Concello, porque a pesar de que os actos son centrados en torno relixioso, sabemos que o turismo aumenta considerablemente gracias a estes actos no noso Concello.